¿Quién dijo que a ciencia no interesa? O salón de actos do Bello Cárcere de Lugo encheuse a reventar para escoitar a un científico galego, Ángel Carracedo, emocionado y sorprendido por lo éxito de público. Es que mira que toda gente está sentada en arriba del escenario también, que no cabe ningún más, pues es impresionante, yo que sí que estoy muy sorprendido. Falou de xenética, disciplina na que é unha autoridade mundial. Voulles falar da vida, voulles falar da necesidade da diversidade e a xente nova transmitirlle unha mensaxe de ilusión e de importancia da investigación. Foi iniciativa de Caladiños, tres mozos, un físico, unha deseñadora gráfica e un estudante da TIC que apostan pola divulgación científica con conferencias e un documental. Este proxecto tamén bueno, es una formación complementaria la que estoy realizando en la Fundación TIC. Soy alumno de segundo de realización y esto me ayuda también a formarme, ¿no? A idea non puido ter mellor acollida. A verdade que non, estuve encantada con toda esta xente que está aquí. A verdade pensábamos que habería bastante menos, e unha sorpresa agradable. Boísima, boísima, estou encantado porque a maneira de chegar a ciencia o que facemos os científicos a Ciudadán non me pode parecer mellor. Escoitar a Ángel Carracedo porque, bueno, escoitei no máis veces, é un home que fala da ciencia moi para todos os públicos e é un placer escoitalo. A divulgación da ciencia está en boas mans.